O tribunal nomeado polo Concello para a selección dos traballadores da piscina municipal xa está a traballar no proceso. Esta mañá reuníanse no Concello e tamén o farán mañá. Teñen que valorar os expedientes e méritos acreditados nas 188 solicitudes que superaron a primeira criba, xa que 29 xa non entraron nesta fase por non cumprir os requisitos mínimos ou non achegar toda a documentación requerida. Moitos dos aspirantes optan a máis dunha praza, polo que en realidade habería menos aspirantes que solicitudes. O alcalde de Chantada, Manuel Varela, valoraba esta mañá o inicio do proceso. Indudablemente, e según nos dicen as bases, me imagino que agora estarán facendo a valoración daqueles que conquiren os 8 puntos que son indispensables para pasar a entrevista. Os que os consigan ou sobrepasen pasarán despois a entrevista e serán chamados oportunamente. Quen non pase esa valoración, xa queda excluído, non? Ojalá houbera postos de traballo para a inmensa maioría dos que se presentaron, pero é indudable que non pode ser de ninguna maneira, non? Digamos que estamos falando de 8 postos de traballo e de 180 persoas que optan a... É unha tristura ver este tipo de situación, porque lle vamos a facer, non hai outra alternativa, non? Unha vez resolta a valoración que se prevé remate mañá xoves, o tribunal xa está en condicións de convocar aos aspirantes ás entrevistas. O rexedor local anunciou que o inicio do proceso é un paso que achega a reapertura do servizo e que xa se puxo a funcionar o vaso para pôr a punto a auga e realizar as medicións correspondentes co fin de que as instalacións estean en condicións en canto se proceda a contratar aos traballadores. Esperemos que sí, que o terminen entre hoxe e mañá, nun punto terminen a entrevista e se faga a valoración dos que poden ter posibilidades, contratar e empezar a abrir. De feito, nós xa puxemos a funcionar o vaso para que a auga este, digamos, en óptimas condicións, tanto sanitarias como de temperatura, e, esperamos que si se puxo o luns a funcionar e que se fala de 8 de días que debe estar antes de utilizalas, digamos que para a semana que ven deberíamos estar outra vez funcionando na piscina, non? A piscina climatizada pechou o 23 de xaneiro e dende aquela está fora de funcionamento. Segundo as previsións de reapertura que manexa hoxe o Concello de Chantada, os usuarios case verán solapada a súa reapertura coa entrada en funcionamento das piscinas exteriores. Sempre se fixo en xullo e agosto. O ano pasado me parece que se adiantaron un pouco ao cerre dos colexos, non? E se o tempo está en condicións, faríamos tamén todo o posible para que este ano estuveran funcionando a partir do 22, 23, 24 de xuño tamén.